hoxe veñen a pintar a mona. É a primeira vez que veñen, verdad? Que maravilla. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover, Sabela, Olaya e Aida. Hasta aí, Xugueira! Tal Xugueira, será Robert. Bueno, benvidas. Vístelo antes, houve xente que veu de Suiza, adrede para vervos, Non nos extraña, verdad? Espectacular. Oye, como mola o blanco, É beige, Somos non? puras. Este é beige, non é Blanco roto, Pero exactamente. isto forma parte do novo proxecto, de... Sí, Bueno, porque xa non somos oscuras, somos puras. Porque antes usabades moito o negro antes, non? Que sí. ahora tamén, na intimidade. Pero isto... Iba a dicir branco, pero que non é branco de todo, É un branco roto. Branco roto, que chamanlle aquí branco televisión, sabes? Ese, porque o branco, neta non somos tan puras. Pois mola moito, benvidas a Land Rover. Moitas gracias. A vosa mesa. Tontorón. Como decidistes o sitio na mesa? Porque pola tarde dixen vos eu, poñedevos dúas dun lado e unha do outro. Porque o meu é este, pero como estás ti, quero estar sola aquí. Tuvo a punto, Non me deixes, quero. No. Eu dixenlle que non era que nos estábamos invitadas, que po siguiente, cando presentemos nós, presentaremos aí. Sabes o que nos pasa tamén? Vos debíades facer un programa de televisión onde viñera xente que tocara e cantara a facer música, eso tamén estaría moi chulo. Pois que che escoiten. No, pero está guai ou non? Estaría perfecto. Porque non hai programas para que vaya a xente a cantar en directo e tennos que ver. Aí está, hombre, aí está, díxese. Firme e tan chapa para ganacha. E xa tirando dese fío, quero me acordar de Luar, que é un programa moi importante na vida desta Xugueira. Sí. E tamén é mérito, non? Mérito de Galloso, mérito de... Sí, desde o primeiro momento confiaron en nós. Sí. Desde o primeiro, e nós estamos moi agradecidas, e Galloso e o Luar sempre serán a nosa familia. É que das primeiras veces, a primeira vez que iríades a Luar... A primeira vez que íbamos ao lugar, non tiñamos non nada. foi a primeira vez que íbamos ao lugar, claro. Pero xa actuarades en algún sitio antes. Non te Que creas, dis? A primeira dunha actuación seria foi en Luar. Eu creo que A actuaríamos... máis seria non, pero... Unha ou dúas veces así de... Non sei, e mira que fomos cunha cacerola, cunha escoba e cun mechero a tocar. Ostras, non me Feria acordo Galicia, desto. Sí. Tocamos Ostras. túa, que bonita escoba. É que sabedes que pasa? Que agora que facedes os 10 anos, non? Deste disco, celebrades os 10 anos, que se celebra en outubro, non? Celebranse en outubro. Digo polo concerto, non? Sí. Nos cumplimos xa. Xa fixestes os 10 anos? Sí. Dentro de nada, maior de edad. Vale. Estamos aí. Pero vadelo celebrar, digamos, ao grande, o 17, non? Cal é a nosa cámara? 17 de outubro, Cal é a nosa cámara? no Coliseum, esa grande. A ver, o 17 de outubro de 2026, único concerto das Tanxugueiras en Galicia. Será no Coliseum da Coruña por segunda vez. Imos a facer un concerto histórico único moi especial e que será o cumpleanos, a festa de cumple das Tanxus. Brutal. É que xa o que fixeste no Coliseum canto hai 2 anos, non? Sí, 2 3. anos, Fai Fai 2 e en pico. decembro deste ano. Ese fora moi especial xa. Ese foi Non? espectacular. Canta xente había ali. 9.000... Cerca de 10.000 persoas, sí, moi forte, ainda non creemos. Pero teñan cuidado porque eu xa lin por aí que xa van moitas entradas vendidas e se te despistas quedas fora do Coliseo. Sorprendentemente, o sea, non quero dicir que sea sorprendentemente, Vamos, é que porque se venderon quedamos unhas mal. horas que se venderon moitas. Moitísimas. O sea, levamos unha sorpresa moi agradable, a verdad. Xa avisamos polas redes sociais, pero os tendidos, que se chama así, os sitios dos asientos, pois máis Casi guais... 2000 que se venderon xa Sí, rapidísimo.
como da primeira tirada están casi agotados, en pista non queda moito, entonces, dende aquí, temos unha promoción. Nós sabemos que nos siguen moitas familias. Oh, vin eso, me encanta eso que vas a dicir ahora. Me flipa eso. Elas son familia numerosa. E sabemos o que costa aí levar a todos que deixes, a un e outro non. Eu teño quedado na casa, que va, non. Non teño ido porque non había cartos. Porque somos 3. E eso é triste. No, aquí Claro, porque todo... entón sería de 3, Somos 4 ou 5 3, 4, 5 persoas persoas. e non había, claro. E ese é un desembolso e nós somos E que vades conscientes facer? deso. Entón, nós o que fixemos foi reservar uns sitios exclusivos para familias e nenos que moitas veces pois, non se sinten cómodos. Non se sinten cómodos eles, mas os que veñen só sin nenos. Claro. Estamos intentando... Que teñan un espacio para eles para divertirse sin A tanto xente que vai ca tumulto. familia, non? Que Claro. van 4 ou 5. E ademais, si van rápido porque están acabándose esos asentos, Claro. van a conseguir un desconto para menores de 16 anos, para que poidan vir con toda a familia. Claro, que... Mira, non somos así, Roberto. Cada vez que aplaude a xente, nos aplaudimos. Aplaudir siempre. A quen aplaudimos? Non sabemos, pero nos... Está ben. Vale, que iba a dicir? Vale, 10 anos. Entón, eu a versión que teño de como vos coñecestes é a versión que lle escoitei a Olaya, creo. Que consiste ti primeiro... Coñecímonos Cal é a nós dúas. versión real de como vos como se xun... Primeiro non as dúas. Non me xa. Eso foi o primeiro. E despois non as dúas. Vale. Coñecímonos serán nunha foliada que había en Couso, ali en Puente Vea, E que hai? e que siga vendo. No, pero non nas nosas músicas, coñecímonos nunha foliada destas alternativas. E outras foliadas. E eu levaba a miña abuela, que me obligou a cantar. Eu non quería Pero que cantar. pasa, que tú eras... Eu creo que contaba ela que tú eras como moi tímida ou que? Eu era unha cocona, sí. Era moi tímida. Tan tímida que dicía eu, pero esta que a voz que ten e non a saca... Pero tú xa eras super espabilada... Eu nacín espabilada. Era superestrella. Eu vim pisando forte. Vale, pero entón falou Chela. Sí. Sí. E dixen, cantamos xuntas. E dixenlle, no. E a miña abuela dixo, canta. E cantamos. E que cantaste? Sabe Dios. Que cantamos? Igual cantamos. Eu chorei o domingo á tarde. Eu chorei o domingo á tarde. Que veña Lorenzo, que diga a verdade. Pode ser Pode esa. ser, E despois tú contaxe a ela. Non falamos diso. É que eu non teño conciencia o día que a conocí. Se pasan de ti, o sea, eles fan... Non, é que para min conocer a Aida pasou Pero, totalmente... pero tú estabas ti tamén ali. No, ela non estaba ali. No, Ah. pero non me acordo cando a vin. Non te Eu interesaba. só sei que coñecín o Olaya e un día no Facebook, cando se levaba o Facebook aínda, puxenlle que sigue se levando o Facebook, no, pero agora está máis de moda o Instagram. Puxenlle a Olaya. Xa, "Oli, onde que- vai o Instagram xa?" Que ganas de verte, tal, non sei que. Isabela contestou e dixo, que é a irmá que máis che gusta, non? E eu dixenlle, sí. Se estabas celosa antes de... Eu digo, Verdad, acórdame de eso. Verdad. non me acordo dese Quero dicindo, en momento. que sarao me acabo de Oye, meter? e 10 anos despois, eu xe pola mañá, cando estaba vendo cousas vosas, dicía, claro, levades 10 anos xuntas, dos cales, bueno, intensos serían todos, pero, bueno, estes últimos foron especialmente intensos. E sabedes de que me acordei? Eu son moi amigo de todos os miembros de Heredeiros da Cruz, que, bueno, marchou agora Javi Maneiro, cantante tamén e tal. E claro, eu falando con eles, que pasa nunha banda, nun grupo? Que un acaba levando mal que a súa opinión, o que tú opines, que é a túa opinión, ao mellor os demás miembros pues, non estén de acordo, non lles gusta ou tal. Entón, eu, como manexarían elas isto? Que tuvo que pasar tamén. Pasou de Pois todo. xa che digo eu, elas dúas enfadadas e eu tendo que decir, mira, ponte no lugar dela, e ti ponte no lugar Mira. dela. Eso sería. Aida e eu non nos enfadamos. Sí. A veces sí. Pero falamos... Temos unha forma de falarnos así moi... No, no. Moi directo. Moi que? directo. O problema é que elas... Carai, pero isto tamén é peligroso, Claro, eh? non me toles. Sabes o que pasa? Que nós, sí que é verdad que os grupos que che digan que foi todo ben durante 10 anos No, están que va, mentindo, imposible, porque home, hai imposible. son relacións persoais e profesionais que hai que xestionar e comprender e aprender. Pero é verdade que nós, ante opinións, sobre todo opinións que che molestaban de verdad, que che doían e que non te A que te sentías refieres? cómoda. Opinións de fora? No, opinións de nós entre o grupo, Ah, vale. por exemplo, eu non quero facer isto porque non me sinto cómoda. Sempre foi moi respetado. Claro, se ti non te sientes cómoda, eu non me vou sentir cómoda xa, porque ti non estás cómoda. Ostras, pero non é tan fácil como contas, eh? Bueno, Porque tú ao mellor sí que querías facer eso. Pero, No. Pero prima persoa, a mira, persoa, non... o grupal
ten que, inda que todos temos que estar xuntos, ten que estar por riba do individual, pero se o individual afecta ao grupal, que en este caso sería unha compañera que non está cómoda, xa iba facer... De todas formas, isto ten moito traballo, non nacimos aprendidas. Enténdote, pero se eu digo que eu quero azul e vos as dúas decides que é vermello, aínda que se faiga vermello, que é o normal, sempre queda un pouco como non quixeste facer azul. Por que queres azul? Pois tenéis meus Pois para motivos. ti é importante. Vale, para min o rojo é tan importante. O vermello. Non, non é tanto. Cedo co teu azul. Eso é. Agora teño que dicir que hai veces que eu quero azul e é como azul, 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 azul. E elas dime, vale, azul. Bueno, tamén se consiste en isto, Si para ela é tan importante o azul, e Que para min pasa? Que para ela é moi importante o azul, pero para mí é moi importante o vermello. E Olaya di, como somos irmás xemelgas, e nós estamos unidas xa univitelinas desde... Entón di, Sabela, deixa yo azul a Aida, home. O sea, ponse da parte dela. E yo tengo que quedarme se meu vermello para darlle o azul. Como te quedas? mentira. No, a ver, pero vamos a ver. O nivel de confianza que tedes vos ten que ser distinto a que tedes con ela ou non? No, o nivel de confianza que tedes. Eu penso o seguinte, somos irmáns xemelgas. É moi complexo entrar en esta relación. Entonces, quero que ela se sinta parte de nós as tres como se fóramos trillizas. E entonces elas son as xemelgas e eu síntome fora. E así se cerra o círculo. Entendo o que di, pode ser como unha sobre que te pases xa de... Sí, y ahora la buena y la pobrecita es esta. Como Como que siempre. crees que me sentí aquí? Por que crees? Como aislada xa. Claro, aislada, xa me Sabela, di a verdad. Di a verdad ahora Si mismo. alguén de que está aquí no público quere montar un grupo, No, pero vos entendedeme. Estoy disponible. Eu entendo, Aida, o vosso nivel de compenetración, o voso nivel de confianza de xemelgas ten que ser, bueno, ni me imagino, porque eu nunca tuve unha xemelga ou un xemelo, entón non sei o que pode ser, pero... Aida, que contas? No, pois iba a dicir unha cousa moi bonita. Quero dicir, é unha unión que eu moitas veces falo deso, porque eu teño moita unión con meu irmán, pero o de ser xemelgo ou mellizo é outro nivel. Outro nivel. Sabio ben, verdad? Que? Pero tú en que o notas? Tú que non notas a elas? Noto que ao final si unha tira por unha cousa dentro dun consenso, pero no, quitándome a mí xa, é como esto, eu necesito isto, a outra tira da igual, aínda que se tire o vacío. Si Isabela se tira dun puente, pero ela son é moi distintas, No, pero para o que hai que estar están, de verdade, é moi fuerte. O moi parece a mí que son moi Somos distintas, totalmente distintas. É que realmente facemos unha persoa completa. De verdade, completa perfecta, Facemos unha boa. Sí, pero perfecta, da perfección absoluta. Pode ser, Quer dizer, eu vexo moi distintas, pero, ao mellor... Mira, contamos unha anécdota, xa acabamos desto, pero Aida, nos contamos historias que pasaban de pequenas. E Aida únese como se estuvera aí. Sí, pero que... Na conversación. Sinto, Eso é maravilloso. E nós ainda non naceras, porque Mira, nos levamos 7 anos. traballar con dúas irmás a veces é moi complicado, porque eu nada máis coñecelas, debido de pasar un mes ou Que dous. vas a contar? Estábamos as tres peinándonos para unha ai, foliada ai, e de non se repente, pode contar non todo. vou contar todo. Estas dúas empezaron a pelear e puñetazo. E eu así, contra... Aida, que é o que non se podía contar? Pero andaron aí... Vos como... E non vou contar todo, contos o peor. Xa non o facemos, non o Sabes facemos. Non se pega cal ya. penso que pode ser unha das claves, penso, como yo me equivoco, de como fostes criadas, vos como fostes criadas, de pequenas, como, quer decir, como foi a vosa infancia, como fostes... A nosa infancia compartir absolutamente todo. Todo. Un chicle. Pero foi unha infancia rural. Sí, moi rural. Sí, non? Foi Vos sodes rural. de Teo, aquí... Sí, Superrural. moi rural. Sobre da aldea vivan as aldeas, eso tamén é importante. E fostes criado de unha maneira parecida que foste criada en ti, ou non? Na mesma aldea? Non, digo, de unha forma Sí, parecida. Estaba aí, que non che... Tú eres de Ribeira, non? Que non ves que Ou tú ela... eres de Teo tamén, Que comadre? ela é Eso de da Teño. De Tú eres Ribeira de da Jiño, Jiño. claro. Eu tive un irmán, entón iso de compartir, obviamente tamén, pero bueno, as vivencias son Un moi irmán diferentes. maior. Pequeno, Máis pequeno. pequeno. Que pobre, lo amo, Pero espera unha cousa, tú aquí eres a pequeno ou a maior? A pequena. Sí. Home, nós temos 36... 7 anos. Sí, máis ya que- digo. No, digo na maneira de exercer. Digo... No, de xercer é pequena, pero pequena. Vale. 36 en maio, 35. Quere que morra antes de tempo. Ustedes a mismo, ¿no?
Bueno, alguén naceu antes. Eu. Entón, a que nace antes é máis bella, non? No, Ou- a que nace antes é a pequena. No, Sí. Pero eso dá para outro no, no, programa. a que nace antes é máis bella. No. Porque naceu antes. No. Pero é a primeira en formarse a que nace máis tarde, porque a máis fuerte, que son eu, Non nace entendo despois... Mira, a máis Si forte... naces antes, levas máis tempo no Pero mundo. os médicos din que eu son... Eu que son? Mira, da igual. Isto pode decir que si naces antes ou despois, tens que estar vivo, obviamente, podes vir o 17 de outubro ao concerto do Coliseum, que vai ser super importante. Ves, é a maior, porque é la que ila. O sea, vai ser un concertazo. No, no, sei no seguro porque sei o especial, ou notas o especial que foi para vos o anterior vez no Coliseum e esta celebrando 10 anos e pensando polo que estou vendo aquí que pode ser o último, pois tamén hai que Claro, é que isto... hai que celebrarlo moi ben. Que vos iba a preguntar? Que ibas a preguntar algo bueno? E mirad onde quero ir, Esta pregunta é trampa, Esta pregunta que vou facer agora, vale? Vale. A vos que vos parece Bad Bunny? Non canta moito, pero pareceme que o tipo o fai ben. Non cantando. Pero sí con todo o que trae, co discurso, con todo o que monta, me parece que é máis director artístico que cantante, pero gústame. Si te quieres divertir. A mí me flipa. Sí. O sea, creo que hai veces que non, o sea, Que non fai falta cantar, tampouco. Exacto. E Por eso mismo. está tendo unha mensaxe agora nos tempos que corren super importante e poñendo en valor as súas raíces, entonces É super inteligente, o tipo. Aí Sabes está. que pasa? Que a pregunta era trampa polo seguinte, a min gustaba moitísimo. E creo que este rollo un pouco de a xente que anda a decir que canta mal, que non sabe cantar e tal, é algo moi mediocre e é unha maneira de ver as cousas moi pequena. Cantantes que non saben cantar. E vos digo máis alá, eu tuve a oportunidade de velo en Santo Domingo e me acordei moito de vos. E conto-vos por qué. Porque el pertenece a unha comunidade caribeña, a de Puerto Rico, Como non. que fala así, mi amor, yo fui, e que moito tempo se rían deles por falar así, mi amor, yo voy, tú me quieres. Sabes? Unha maneira de ser, unha maneira de sentir e de falar. Como podía ser o eu galego no seu momento. E el conseguiu, desa maneira de falar caribeña de Puerto Rico, de Dominicana, que en principio había xente que se avergonzaba, conquistar o mundo con eso. Sin Incluso a facer música, nin inglés, nin outro idioma. incluso a música. A música. O reggaetón é unha música Dalí. que mira onde chegou. E eu creo que vos fixestes algo moi parecido, que cun idioma que nun tempo había xente que lle daba vergoña falalo, xa non che dixo cantalo, E ainda agora. e ainda ahora conquistastes o mundo con ese idioma sen ter que cantar nin en español, nin en inglés, nin en tal, nin en outra cosa. Entendes? Eu vexo certo paralelismo nesa... Por eso eu admiro a Bad Bunny tamén, porque é capaz de coller a enerxía dun pobo, a súa esencia, e levala para arriba, É sabes? super inteligente, o sea, ten unha forma de pensar sempre vai... E co de cantar está ben, pero eu tamén, ao principio, cando foi do Benidorm Fest Boso, eu vía, buah, é que ese temazo é brutal, eu pensaba, buah, que ese tema de terra, fuá, vaya temazo, como sona, que posta en escena, e me din conta co tempo que a clave, para min tamén, é a miña opinión, é que a vosa maneira de interpretar é moi especial. Vos tedes algo moi especial cando interpretades os temas. Temos que decir que moitas gracias polas túas palabras e moita xente nos lo di tamén cando nos ve ou nos coñece, pero nós estamos aquí grazas a toda a xente, todas as mulleres e todos os grupos que loitaron por que o galego e a música en galego e a música tradicional fora ocupando espacios. Entonces, aquí gracias a Berrogueto, Guadi Galego, Xavier Díaz. E nós só seguimos camiño. Sí. Lelía. E por aí seguido. Vos sempre vos reivindicades como cantareiras e pandereteiras. Home, sempre. É que senón, que somos? Claro. Queredes, podemos presentar unha pandereteira moi buena tamén? Sí. Bueno, o de boa temos que dicilo nós. Vos sabedes o de Eva Iglesias? Que ela di que toca a pandeireta que flipas. Ah, pues a ver. Pois a ver. Está por aí preparada? Sí. Un aplauso para Eva Iglesias. Que va, non toco, No. Eu toco o que sei de pequena. Un día fixeche unha movida aí guapa. Sí, bueno, a muñeira, normal. Bueno, moi ben.
Maravilla. Maravilloso. Encántame a pandereta. No, é que se che nota que che gusta. Encántame Acabo de a notar pandereta, ahora. moitísimo. Que a tocas sentindo, a tocas aí por tocar. Sí. É que tócanse as raíces, Cando un toca nota a terra, nota... Terra. Nota Sí, é eso. verdad, no, pero eu de pequena iba a clase de pandereta, a clase de gaita, a clase de tambora, a clase de bombo, a clase de todo. E o que máis me gustou sempre foi a pandereta, non sei por qué, pero ten algo máxico. Leva a alma das matriarcas galegas. Pois sí, pois debe ser eso, E vos, falei pola tarde, o vídeo aquel de... Ese eres tú? Somos No. Ese eres tú? Sí. Pero iso é unha Ai, maravilla. bonitillo. É máis grande a pandeireta que ti. Sí. Ai, pobriña, Dios mío. E cando dá o sol, jode que flipas, Sí. O sea, fastidia que flipas. Dicíamos, creo que temos o vídeo, non? O famoso vídeo de Glasgow. Que estaba, me recordo que estaba nunha mesa con esta. Témolo, podémolo ver, sí. Bebes. Démolo. Vale, canto tempo ten este vídeo logo, Tom? De cando é? De 2017. Claro, está moito antes de Benidorm Fest. Sí, ¿dónde va esto? Esto é a primeira vez que salíamos Fora. fora. Ou da 16, Como dúas veces, non sei se este... E que tema é este? Este é un tema que aprendimos, non me acordo onde aprendimos, pero non é galego. Son as panaderas salmantinas. E enamorámonos del da Eu forma creo de... que víamos non sei se fora en Facebook ou en Sí, YouTube, pode ou ser. unhas chicas, sí. Non sei. E acordades vos dela ainda, hoxe non? Sí, hombre. bueno, Sí. supoño que queres que o intentemos, lo podemos intentar. A ver É que a mí a ver si nos me sale. fascinara, Cuidado cando cas vino. augas e cas copas e todo ese rollo. Teño que decir que sona, no salí, estábamos súper, o sea, foi o primeiro vídeo que se viralizou e cando vimos no Facebook outra vez, porque Sí, era antes Facebook. era moi moderno o Facebook, Agora o Instagram. ahora o TikTok, flipábamos. Porque claro, aí foi onde empezamos a viralizarnos, pero tamén viñan os comentarios chungos, dicíanos cada cousa que nos decíamos, pero en que momento? Houve un comentario que foi lesbianas góticas e eu non sabía si era un insulto ou era un superpoder. Che, Pero lesbianas. como foi? Lesbianas góticas. Lesbianas góticas. Eu quero amor de negro e Puñías- metemos fitas. Sí, sí. Ui, ti non sabes o que... Pero vamos a ver, aí eu teño unha discusión con Eva sempre que é, bueno, é a miña opinión tamén, ou unha vez máis, eu non leo, ou intento non ler as mensaxes de xente que non conoces, porque senón te metes Pois eu nun todo, lío. a mí encántame. Pero Hai todo. comentarios moi graciosos. A día de hoxe hai comentarios que te ríes, E o resto... Pero a vos en algún momento vos fixeron daño Sí. comentarios. Bueno, Sí, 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 nos agora aprendimos moito, O mellor de todo foi cando, non sei que super, puxeron a unhas cabetas de porco, vestidos de Con vestidas de terra, seguramente con todo o amor do mundo. Con cariño sería, Sí, sí, ¿no? sí. Entón, imagínate. Os que non nos O queren sea, E a ver, xente puña eu cos... chicha, Twitter, claro, eso estuvo. os que non nos queren ver, las Pero a tetas xente das que tiña... Pero eu non... Que pode dicir mal de vos a xente? Que, con quen vos metestes vos? No, con ninguén. A ver, sempre facemos todo con moito respeto e cariño, pero obviamente non lle podes gustar a todo o mundo. E aprendimos a coller o positivo e deixar ao lado o malo. Hai unha balanza e si en un segundo estás recibindo un comentario moi positivo de decir eres maravilloso e outro que eres unha mierda, ti sigues sendo a mesma persoa. Entonces, os dous nin eres tan maravillosa nin tan merda. Sí, estou de acordo contigo, pero o problema do ser humano, ou un dos problemas é que tú vas pola rúa todo o día e de 100 personas, 99 dinche que estás guapísima e hai unha que che di, ai, hoxe estás moi fea. O ser humano non sei por qué, chega a casa e está metido na cabeza e di, aprendín, pero por que me diría aquela... joder? Pero eu É aprendí curioso moito eso. deso, e agora mismo podo decir 100% que me la resbala. Ole! Buah, Solo por qué. Guai. Pero hai que pasar un proceso. ai, chorei moito, Eu estou neso. Estás neso? Eu estou Se, neso. chorache Se moito. sale. Moitísimo. Eu pasei días na cama chorando sin parar. Pero por Moito. comentarios de xente que non conocías. Se eran moitos, Eu tamén o paso moi mal, con esos comentarios. A É que a xente ten que poñer un puntito. No, a na xente boca. que se ten que dar conta é que os comentarios non son gratis. Fan daño ás persoas e a veces un A mí colle, se me pagaron colle o o móvil e psicólogo. pon ali. No, porque decir que a veces a xente colle o móvil, ou collemos, que nai del está libre, e pon algo, e va, non lle dá importancia, e ese Eu mensaje... nunca vou a poñer nada. Si me gusta,
poño, en plan, que me mola. Ou E se sigo, non, Cala a boca. xa está. Claro. O sea, que vai a E ser? iríanos mellor a todos. Va, sí. Teño unha sorpresa bonita. Bonita. Conocedes a Haruna? Haruna. Haruna Chatani. E teño que conocer. No. Vale, vale. Eu vou dicir, sí. Haruna é xaponesa. E veu hai un par de anos a Camariñas, viña a aprender castelán, enamorou... Camariñas? Sí, a aprender castelán, enamorouse do galego, das cantareiras, das pandeiretas, das gaitas. Creo que me sona, me quere sonar. É brutal, mirad este vídeo de Haruna, é espectacular, mirad, mirad. Foliada xaponesa, Que riquiñas. Fixeran un vídeo polo Día das Letras Galegas, felicitando as letras galegas. Sí que os vin. Sí, sí. E quedou loca ca pandeireta, co son da pandeireta, da foliada, das gaitas, e volveu pa Xapón. E queremos que sigue por ali por Xapón, non? Haruna, moi boa noite. Mira aí. Que grande, eh? Moi boa noite, Haruna. Muy boa noite. Bueno, non sei que hora é en Japón agora. Que hora? Son las 6:30 de la mañana. Dios mío, ti molestando a xente, Roberto. En Japón ás 6:30 da mañá xa comeron, xa están... que tal, como estás, Haruna? Muy bien. Felicidades por 10 años. ¡Ay, qué bonito! Mira, yo tengo mi pandereta que me regaló mi amiga y tengo la firma de vosotras. Sí, Aquí, sí. Porque cuando estuve en Camariñas, ya os vi. Ai, vale, ahora sí, home. Cuando el día de festa do Carmen. Sí. na festa do Carmen Camarín. É que lle deron un premio de Camariñando Honra a Carliños, ao noso músico. E ali fomos nós E a fomos celebrarlo. celebralo. Hombre. E aí, pues, mira, coñecimos a... Oye, Haruna, tócanos un pouco a pandeireta, Sí, A ver. puedo cantar un poquito. Sí, claro, hombre. En Sí, directo desde gracias. Japón. Muchas gracias. Que educada esta xente, Dios mío. Eu nací en Camariñas, un día María. Eu nací en Camariñas, un día María. Qué pena que se perde. Pero vamos a recuperar a conexión, Haruna, perdona que se escoita mal e me dá pena que non se escoite ben. Vamos a recuperar a conexión. Sí. Ah, porque teñen tanta tecnología en Japón que cancela o ruido, o micrófono dos AirPods. Vale, vale. Pues, sin pandereta. Qué buena es, Haruna. Qué buena es. Dan ganas de chuchar, la verdad. Sabes que pasa, Haruna? Que o micro dos auriculares ten cancelación de ruido. Entonces, curiosamente, ao facer a pandeireta, Por eso. cancela. Hay que cantar sin pandereta, ¿no? Canta sin pandereta, venga, muy bien. Vale. Qué maravilla. Eu nací en Camariñas, nunha vila mariñeira. Eu nací en Camariñas, nunha vila mariñeira. Onde teños mes amores, onde teños mes amores, onde teños mes amores, nunha nena parilleira. ¡Ole!
Despois din se co galego podes chegar a algún sitio ou tal. Mira. Co galego estamos Un falando... saludo a todos en Camariñas. Oh, Ah, Un pero saludo desde Japón. isto é espectacular, esta muller. É unha honra, isto que acaba de pasar é unha honra e o gallá moitas das galegas e galegos aprendamos o valiosa que é a nosa cultura, porque si Haruna leva a Japón vai na levar para sempre pois, na súa persoa, os galegos e as galegas temos moito que aprender. Que maravilla. Haruna, moitas gracias polo cariño, moitísimas gracias. Muchas gracias. Eres maravillosa. Un bico moi grande. Un bico enorme. Pico. Un biquiño. Joa, que razón tes, Aida, porque visto o que acaba de pasar, unha rapaza xaponesa veu a España, ela veu a España a aprender castelán. Acabou en Bueno, Camariñas a pero aprender para ela, castelán. ela viña a Que sí, España a que sí, aprender pero é castelán. gracioso. E acabouse enamorando do idioma de galego, do folclore, da pandeireta. Pois mira o forte que é a nosa cultura. Que maravilla. Vamos co bonito, non? Sí. Wow, o que vai pasar agora, de verdad, temos vos que dar as gracias, eu sei que é a vosa música, pero para nós é un privilexio poder vivilo aquí en directo. Vanos presentar o que é a primeira canción, non? Que sale do... Sí, pode ser. Ou pode ser a segunda, Vale, que a xente da igual. interprete. O sea, é a primeira canción que vai sair do noso próximo traballo, o noso próximo disco, que se chama O Cuarto. Cuarto. Queres te colocar, se queres, ali. Ven por aquí. Traio unha silla para... Bueno, digo que é un honor poder vivilo con vos en directo e, como dixemos, arrancamos esta entrevista falando deso, de que hai que ter sitios para poder cantar en directo. Sí. ¿no? Porque vos ao final tamén... Vai colocando todos os secretos. Vos ao final tamén sodes o que sodes, tamén porque houve sitios onde pudestes cantar en directo. E que haya espazos para todos os grupos, para todo tipo de grupos, para grupos que leve máis xente, para... O meu... O teu non é este, No. Como lle colleron medo a Aida que lle puñen os 2 micros a ela,